Ola, son Marco Coach, benvidos e benvidas á miña canle, Marco Coaching. Hoxe vou tentar escalar unha árbore sen necesidade de escaleira, nin cordas, ningún tipo de ferramenta, simplemente coas mans e a soltura que acadamos facendo este tipo de exercicios. Consiste en intentar acadar a pola máis baixa da árbore e cos pés axudámonos polo tronco para alcanzar a pola e facer panca coa perna. Entre a perna e o tronco temos a pola que nos axuda a ascender coa forza dos brazos. Xa unha vez que estamos en riba, podemos seguir escalando sen perigo de que rompa ningunha pola. Vamos pisando, comprobando que están ben, que ten vitalidade a árbore, cousa que é moi sana para a naturaleza. E logo xa para baixar, pois podemos noutra pola, se non é moi alta, estirarnos, tensamos os brazos a máis non poder e xa nos deixamos caer facilmente abrindo os brazos para amortiguar a caída. Así de sinxelo, pois nos fortalecemos e damoslle vitalidade a unha árbore que pode vivir centos de anos. Un saúdo, bicos, e non esquezades suscribirvos ao canal Marco Coaching.